Nace unha nova rede social na internet, chámase Pervi, é dicir, perfil virtual. O máis innovador desta ferramenta é que é totalmente galega e foi programada en 5 días por 2 rapaces de 15 anos en Redondela. Despois da información deportiva, escoitaremos os seus creadores. Van de crear a primeira rede social galega para a xente nova. Chámase Pervi, perfil virtual, e hai unhas horas tiña alrededor de 900 persoas rexistradas, aínda que cada hora que pasa a cifra vai en aumento. Nace para satisfacer as demandas dos usuarios máis novos e como alternativa a Facebook, Twenty e Twitter. Tardaron só 5 días en programala e conta con moitas curiosidades. Os seus creadores teñen só 15 anos. Son novos, pero están sobradamente preparados para crear, por exemplo, a primeira rede social feita en Galicia. Pervi, que así como se chama, non pretende competir con Facebook, Twenty e Twitter. Esta rede social dalle protagonismo aos seus usuarios e ás súas ideas. Samuel e Adrián son os encargados de executalas. Sen tempo, porque entre os estudos, mellorar a páxina, ver as suxerencias de usuarios, non nos queda tempo para nada. Nin para estar con os amigos, así, pero bueno, temos o chat de Pervi para falar con eles. Eles non paran do mesmo xeito que non deixa de aumentar o número de usuarios. Pervi ofrece, entre outras cousas, unha clasificación de puntos que se poderán trocar por obxetos ou un chat xeral aberto a todos. Pois nos din que está moi ben, que nos felicitan por ser unha rede social como é e que creamos nós, que é unha rede social ahora totalmente, ten ideas novas, pero aínda lle queda crecer moito. En cuestión de días traducirase o galego. Os seus pais, que aínda non se rexistraron, só lles piden que non descoiden os estudos, porque do contrario vanlle suspender a conexión á rede.